Para rendir ao máximo nivel, teño que adestrar tanto a mente como o corpo. E non existe un lugar mellor para elo que a miña terra. Gozando desta paisaxe, volvo ás orixes e percorro estes camiños que me conducen ata lugares extraordinarios. Coñecendo a xente que coida dos nosos recursos naturais e manteñen a súa diversidade. Observo os nosos gandeiros e gandeiras traballar día tras día, esforzándose na procura dos mellores coidados, alimentos e do benestar animal para o seu gando. Son eles os que manteñen o noso rural galego vivo e con futuro. O campo é unha das miñas pistas de adestramento favoritas e sempre me motiva a dar un pouco máis. Do mesmo xeito que as familias gandeiras esfórzanse sempre para ofrecernos o mellor alimento. Un produto tradicional, cheo de sabor, de tenrura, de calidade e que me aporta elementos nutricionais que preciso para competir ao máximo nivel. Ternera gallega, achégate a todo o bo de Galicia.